20 mozos e mozas desempregados de Vilanova formáronse nos últimos 9 meses no Obradoiro de Vistarreal 3 centrado na xestión de redes e impresión digital. Es un lujo la apuesta de Vilanova por la tecnología y concentrarla aquí en este pazo. Pusieron 20 alumnos y alumnas, dieron 2 especialidades, diseño gráfico y gestión de redes, las 2 especialidades tecnológicas lo que se consigue y se pretende con estos obradoiros es la inserción laboral y creemos que están muy bien elegidas esas especialidades porque les va a facilitar mucho la entrada en el mundo laboral. Son alumnos y alumnas jóvenes, en una media de 35 años, que esperamos que se les dé toda la formación suficiente para que tengan suerte. Os alumnos pertencentes á xestión de redes foron os encargados de estender a fibra óptica ata Tremoedo e Baión, uns traballos que valora moi positivamente o alcalde da vila, Gonzalo Durán. Estou orgulloso do traballo que fixeron e quero tamén, agradecindo outro día, volvo a agradecer, que traballaron moito máis do esperado porque son do pobo, tiñan ilusión de ampliar a rede de fibra óptica ás parroquias e, bueno, fixeron a maiores, era facer Tremoedo, fixeron Tremoedo e parte de Baión, e incluso en Tremoedo fixeron máis do que tiñan que facer, non? Entón, gracias a eles, en pouco tempo teremos a fibra óptica da rede wifi extendida para todas as casas de cultura e todas as parroquias do concello. Ha sido Esta impresionante maqueta que lles estamos a mostrar ten que ver co traballo realizado polos alumnos de impresión digital. O representante da Xunta de Galicia, Ignacio Rial, destacou a importante labor formativa que se realiza dende o Concello de Vilanova de Arousa. Non só valoramos, o Concello de Vilanova é unha referencia no mundo da formación, ten unhas instalacións espectaculares e, desde logo, vai por diante de nós no que a exigencia formativa. Nos intentaremos seguir todas as iniciativas que ten este Concello e poder aportar pola nosa parte porque no momento en que concellos como este poderan reproducir este modelo formativo, pois para nós sería moito máis sincero por formar parte deste tema porque realmente estas iniciativas son e forman parte do noso entender que se debe de facer a hora de loitar empleo. O consistorio vilanovés non descansa nin no verán e xa están valorando a posibilidade de solicitar un novo obradoiro de xestión de redes para o ano que ven.